Somos as bibliotecarias Sabela e Nerea, de sexto de primaria. E desde Soños de Andel vos imos a presentar Pepuca e o monstro que lle roubou o seu sorriso. Había unha vez unha boneca chamada Pepuca, a que lle gustaba moito viaxar. Vivía nun pequeno pobo ao pé das montañas, acompañada das súas queridas mascotas. A súa cor favorita era o vermello. E encantáballe escribir contos de aventuras e xogar ao fútbol. Un día de verán, Pepuca viaxou ao pobo veciño e coñeceu a un monstro do que se enamorou. Pouco despois, fixéronse noivos e comenzaron a saír xuntos. Era o monstro máis querido do lugar. Axudaba a toda a xente que o necesitaba e sempre tiña unha palabra amable para quen pasara ao seu lado. Coas súas bonitas palabras e a súa simpatía, fixo que Pepuca se enamorara del. Seremos felices e comeremos felices para sempre. Dicíalle a boneca. Pepuca, se me acompañas, regaleiche a lúa e as estrelas. Xuntos viaxaremos ata o sol para ver desde ali o voo dos paxaros ao atardecer. Prometía o monstro. Naquel momento todo era maravilloso. Pepuca estaba tan enamorada que había un monstro guapo, bo e de gran corazón. A boneca facía todo o que el lle pedía para que non deixara de querela. Ela só quería que ela quixera para ser feliz. Pero a situación comezou a cambiar e Pepuca só atopaba desprezo, gritos e malos modos. Fea, parda, non serves para nada. Dicíalle o monstro a boneca. Cada vez que lle gritaba, a insultaba e a trataba mal, o monstro facíase máis grande e Pepuca máis pequena e invisible. Pero a boneca estaba tan cegamente enamorada que non o tiña en conta e acababa pedíndolle perdón. Perdoa, seguro que fixen algo mal que che molestou, meu amor. Pepuca era fermosa, de gran corazón, valente e escribía contos maravillosos. Pero ela non se vía así, só se vía cos ollos do monstro. Fea, parva e que non servía para nada. O monstro, en realidade, era malvado, mentireiro e egoísta. Tiña negro corazón e non sabía querer a ninguén, nin sequera el mesmo. Para sentirse ben, necesitaba humillar e tratar mal a súa noiva, aínda que, para o resto dos veciños, seguía sendo simpático, bo e divertido. Un día, o monstro díxolle a Pepuca: Se te cambias de pelo e te maquillas, querereite máis. Pepuca tinguiu o seu pelo de loiro e maquillouse. Se te vistes de cor rosa e a última moda, querereite máis. E Pepuca fíxolle caso. Se pos uns zapatos altos de tacón, querereite máis. E a pobre boneca mercou os zapatos de tacón. O malvado monstro fixo que Pepuca deixara de quererse. Separou unha das súas mascotas, impediu que seguira escribindo contos e fixo que só tivese ollos para el. Pepuca xa lle dera ao monstro todo o que tiña. Facía o que el lle pedía, pero o monstro seguía sen estar contento. Estaba cada vez máis enfadado. O monstro pedía e pedía cada vez máis, e Pepuca facíalle caso, para que non se enfadase. El sempre quería máis.
moi lonxe, na súa cova detrás das montañas. El nunca tivera un sorriso e quería ter un por primeira vez. Ese foi o día máis triste de Pepuca. O seu corazón rompeuse en algo. Pepuca foi denunciar o roubo á autoridade da aldea. Roubou o meu sorriso. O monstro levou o meu sorriso. Iso é imposible. Contestaronlle. Como ia levar o teu sorriso? E Pepuca marchou moi triste. Aínda que a boneca non estaba soa, nunca o estivera. As súas mascotas tornaron para axudar. Nelas sí podía confiar. Elas sí lle crían e fixeron de ver a auténtica forma de ser do monstro. Non te preocupes, Pepuca, nos axudaremosche. E Pepuca dixo: Basta, quero ser eu de novo. E coa axuda das súas mascotas recuperou a súa imaxe e foron buscar o seu sorriso. Pepuca foi moi valente e aínda que lle tiña medo ao monstro, xunto coas súas mascotas, subiu montañas, atravesou lagos e montes, andou día e noite, pasou frío e mollouse coa choiva, pero ao final chegaron á cova do monstro. Por fin, monstro, sae! Berraron as mascotas. Alí atoparon ao monstro, robando o sorriso de Pepuca. Oh, é monstro. Ese sorriso é meu. Ti non tes sorriso? Preguntou Pepuca. Non! Berrou o monstro. Pois devólveme o meu. Reclamou Pepuca. Devólvello, devólvello! Berraron as mascotas. E o monstro, vendo que non tiña escapatoria, devolveulle o sorriso. A boneca estaba moi contenta. Recuperara o que máis quería. Marchou dali xunto as súas mascotas. Perdoou ao monstro e nunca máis o volveu a ver. Nen tivo noticias súas. Pepuca descubriu o valente e maravillosa que era e que a auténtica felicidade está no interior. Que hai que quererse a unha mesma e non agardar o amor de ningún monstro para ser feliz. Agora Pepuca, feliz e contenta coas súas mascotas, anda viaxando polo mundo, prestando o seu sorriso a todas as bonecas que, como a ela, perderon o seu. Narradoras: Sabela, E Nerea, monstro. Fran, boneca. Carolina, comisario. Manuel, gato, Sarai, tartaruga, Silvia, e por último, o hámster. Ela.